gala da Sociedade Deportiva Chantada estivo, como prometía, repleta de risas e música. O pasado sábado, 3 grupos de teatro e unha formación musical uníronse para colaborar co Club de Fútbol no evento benéfico organizado a favor do traballo desta entidade. O humor de Faro Miño e Baia 2 Teatro completouse coa representación que achegaron os Corrobelás, chegados dende Carballiño. A música colouse entre peza e peza cómica a cargo dos chantadinos Os Tres Pés e fixo gozar o público que quixo colaborar cunha entidade deportiva de gran traxectoria na vila e que conta cunha masa social en incremento que rolda as 800 persoas. Agora quedan con anacos dos momentos vividos este sábado na gala da SD en Chantada. Son como berberechos, pero vi unhas vendas. Sí, muller, sí. Dan para facer 3 empanadas. Tan grandes son. Ai, sí. A ver, vai tomar, a ver, que arranco un papel. Ladillón 500. Pero eu a vostede dixenlle que tiña hemorroides nos ladillas. Xa, pero isto vale para todo. Ese non lle chega. Ladillón 1000. E poño unha espátula. No co dedo. Non vaya a ser que lle guste. Señora! Señora! Aí! Para que te escondes, nega? Señora! A sentarse. Veña. Pero onde me sento, muller? Aquí, veña, mira. Silla está aí. Vou a ver se saludo. Señora! Por aquí. Muller, vai bajar. Vamos a ver. Veña. Ven. A esquerda. A dereita. A dereita. A esquerda. Ai, a mãe. A dereita. Non sei como podería vivir sin ti todos estes anos. Este é o viño quen fala. Son eu, pero falo yo a viño. E ti, a min, dunha vez canto me queres. Do 1 e 10, o suficiente. Pero do 11 ao 31 voume con os amigos de vacacións. Que che parece? Entón, ti e eu que somos? Pois ti e eu somos pronombres, cariño. Anda, dime unha palabra con amor. Amortiguador. Trofeo restaurante Manolito se quedan chantados. Zoto, Con Manolo sempre todo. é con Manoliño. É con Manoliño, verdad? Vamos sempre na misma, non? Unha cousa. Que cousa de que? Usted é socio do Lerma. Vai 10 minutos que chegaron os seus compañeros aquí xa. Como sempre. Porque o transporte deles anda ben. Anda ben. Isto é unha dirección dun Eduardo. Vai dicir a todos igual. Que faz? Que faz? Non me mando vir ao meu sitio. Pasa para o teu sitio. Levanta. Pasa para o teu sitio. Pasa para o teu sitio. Pasa para aí. Que vou. Onde tens que estar? Xa está. Sempre nela. Pero o Lerma